Buen día. A mí tocame falar do aspecto dos dereitos sociais e un pouco recollendo as palabras de Carme Adán agora, se os dereitos das mulleres son feitos da costela dos dereitos dos homes, podíamos decir que na Unión Europea os dereitos sociais son a costela dos dereitos económicos. Nos últimos tempos, ademais, de forma moi acentuada, o título de intervención di algo así como dereitos sociais claudicantes frente ás liberdades económicas e un pouco ese é o contexto no que estamos na Unión Europea. Especialmente a partir dos anos 2000, písase o acelerador da construción do mercado único e o que foi un proceso lento de implantación, por exemplo, da liberdade de circulación de mercadorías. No caso da liberdade de establecemento de prestación de servizos, nos últimos anos hai un impulso na Unión Europea moi forte que ademais corre parello a un esquecemento dos dereitos sociais. Europa fracasou na construción dun espazo común en materia de dereitos sociais, e o feito é que o intento de aprobación dese marco común a través da Constitución Europea dunha Carta de Dereitos Fundamentais, como sucede na maior parte dos países, que acompaña, digamos, ao que a Constitución Económica foi un fracaso, e mesmo se permitiu que algúns países, o caso de Polonia e do Reino Unido, fixera unha cláusula de exclusión da Carta de Dereitos que ten a Unión Europea e que no seu ámbito, digamos, non sexa aplicable. E eu creo que iso un pouco simboliza o momento no que estamos na Unión Europea, unha Europa que renuncia a construirse como un espazo onde os dereitos das persoas, os dereitos, digamos, ligados aos dereitos dos traballadores e das traballadoras, os dereitos ligados ao estado de benestar sexan iguais en toda a Unión Europea, máis que, en cambio, pula de forma moi intensa pola, digamos, facerlle fácil, especialmente as grandes corporacións, a, digamos, ter a súa disposición un mercado amplo no ámbito da Unión Europea. Esa, digamos, pisada de acelerador que se produce nos anos 2000, eu creo que ese, o punto de inflexión é a coñecida como directiva Bolkestein, a directiva que impulsou un comisario europeo que se tiña ese nome e que eu hai pouco publicaba un libro no que participa Carril sobre esa cuestión e que nos axudou a bautizar precisamente Xavier, que chamamos a termita Bolkestein o libro, e que un pouco o efecto da directiva é un efecto termita, e un efecto termita no sentido de que nos últimos anos o que se, digamos, o que intentaba esa directiva e que foi un pouco ademais a causa do non francés a Constitución Europea, houbo un símbolo que se utilizou naquel momento que era o do fontaneiro polaco. Entón, os franceses votaron en contra da Constitución Europea polo medo de que poideran vir traballadores de fora con un estándar laboral, salarial, moitísimo máis baixo que o seu e acabar producindo unha competencia baixa, un dumping social no seu país, e iso foi un pouco a figura simbólica que se utilizou. Pero eu creo que o medo non lle temos que ter os fontaneiros polacos, nin os traballadores da construción de Portugal. O medo temos que ter a Carrefour, as grandes corporacións, que son as que necesitan desa libre circulación digamos, desa liberdade de establecemento ou de prestación de servicios, que é o que buscaba a directiva Bolkestein, que busca harmonizar en todo o espacio europeo as condicións para poder establecerse ou para poder prestar servizos noutro país, de maneira que non haxa barreiras, por exemplo, ambientais, laborais, sociais, que poidan ser, digamos, máis elevadas que as do país de orixe. Eso non triunfou, a directiva Bolkestein non ten o principio do país de orixe, é dicir, non acabou, gracias á movilización sindical, non acabou estando na directiva, máis a continuación, digamos, o labor de zapa, e por eso falamos de termita no libro, fixos a través da construción da xurisprudencia do Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Como ás veces unha imaxe vale máis que mil palabras, vou vos contar un par de sentenzas do Tribunal de Xustiza da Unión Europea que nos fai ver como se intenta introducir o que non se conseguiu meter na directiva Bolkestein. Un caso é
unha compañía que coñecida por facer transbordos entre Finlandia, en xeral entre todos os países bálticos, a Viking, que é unha empresa que tamén se coñece porque os suecos que teñen difícil beber no seu país collen o ferry e cruzan a chuzarse durante toda a noite e volven para o seu país. Bueno, pois a Viking tiña, deslocalizou algúns deses transbordadores a Estonia. E entón, dixo, bueno, pois vou aplicar as condicións laborais dos estones aos meus traballadores. E as traballadores, os sindicatos finlandeses, ameazaron con facer unha folga por esa reducción dos estándares laborais. Foron o Tribunal Superior de Justicia, a empresa, a Viking, para decir que eso iba en contra da súa liberdade de prestación de servizos porque era unha ameaza que se estaba utilizando para que eles non puideran, digamos, utilizar todo o que podían ter nese país ao seu favor, que eran unhas condicións laborais piores. Pois ben, o Tribunal de Justicia da Unión Europea dálle esa razón. Dicir, que di que unha medida de conflito colectivo vai en contra da libertade de establecemento. Un dereito social básico que é o conflito colectivo que teñen os traballadores é algo que obstaculiza a liberdade de establecemento. Pasou tamén con outra compañía, tamén nos países de arriba do norte, unha compañía tamén estona que vai construir unha escola a Suecia. Os traballadores tamén fai unha ameaza de folga porque as condicións que as que veñen os traballadores estonos van ser peores e din que hai que aplicar o convenio colectivo sueco e tamén o Tribunal de Justicia da Unión Europea falla a favor da liberdade de establecemento e en contra dos dereitos laborais. E o último caso, que eu creo que tamén é moi significativo, nun estado alemán, establécese que para facer obras unha empresa que ven a facer unha obra dunha escola ten que aplicarlle as condicións laborais alemanas, e iso está no prego de contratación pública. Unha norma pública, de, digamos, un instrumento público de contratación establece eso, e unha vez máis dice que a normativa de contratación pública non pode obligar con un estándar laboral a un país terceiro que quere vir a prestar os seus servizos. Ben, isto é indicativo de por onde vai a Unión Europea nos últimos tempos. E vai por ese camiño, eles din, para favorecer os intercambios entre os Estados. Pero realmente as pequenas empresas, a pequena consultoría, a pequeno despacho de abogados, non presta servizos noutros países. Quen presta servizos ou quen se establece noutros países? As grandes corporacións. Quen necesita que as condicións sexan iguais en todos os países e sexan iguais a baixa ou que se recoñeza a posibilidade de mover traballadores con estándares piores? As grandes empresas. E ese é o camiño que está tomando a Unión Europea nos últimos tempos. Para respetar os tempos, só vou rematar con un par de cousas. Isto é así na Unión Europea, a situación é moi grave, pero o Estado español é o campeón da liberalización que proponía a directiva Bolkestein. Outros Estados europeos non aplicaron a directiva co nivel, digamos, de expansividade que utilizou España. A directiva estaba circunscrito a determinados tipos de servizos. Pois ben, Zapatero primeiro e Rajoy despois aprobaron normas para que se aplicara a todo tipo de servizos e actividades que non son consideradas servizos. Tamén a servizos públicos, tamén a outras cuestións que estaban fora da directiva. E non só iso, utilizárono para emprender un proceso de recentralización bestial. Cousas onde non conseguían meter man, utilizaron a desculpa da normativa europea para facelo. Os sindicatos vascos levan moitos anos loitando para que os horarios comerciais se respete, digamos, a normativa autonómica e non abran as grandes superficies en domingo. E conseguírono. Tiña un acordo dos sindicatos cas grandes superficies para non abrir en domingos. Pois ben, ca disculpa da Bolkestein, o Estado modificou a normativa de horarios comerciais e estableceu que Bilbao é unha zona de gran afluencia turística e esas zonas de gran afluencia turística do Estado teñen que abrir os domingos, cando marca o Estado. E iso en contra, digamos, da opinión e do pacto que tiñan acadados os sindicatos vascos cas grandes superficies desde había anos. Entón, o Estado está facendo iso nos últimos anos e está utilizando tamén nese proceso de recentralización, o último exemplo, a recén aprobada Lei de Unidade de Mercado. Que fai a Lei de Unidade de Mercado? O que non nos exixía a Bruxelas e era que o señor que abre un negocio en Cáceres poda, digamos, beneficiarse en Galicia das normas máis baixas de Cáceres, que aquí tamén se aplique iso. É dicir, fannos un mercado dentro que non existía Bruxelas. Eso que implica? Que vai haber
unha, digamos, a normativa autonómica máis exixente vai ir ao lixo. As grandes empresas van buscar autorizar os seus establecementos en aqueles sitios con menores estándares ambientais, para os de dereitos dos consumidores, dereitos lingüísticos. Eu abro en Cáceres e a mí ninguén me di que teño que rotular o peixe no Carrefour en galego. E despois veño aquí e digo, non, non, eu esa normativa, non, a mí xa me autorizaron no outro lado. Bueno, pois eso é algo que fixo o Estado español e que tampouco nos exixía a Bruxelas. É dicir, que temos dúas lousas en riba, unha Europa desfalecente, evidentemente no social, pero un Estado que utiliza o dereito europeo para poñerlle a peor cara dentro, de, eu creo que casi de todo o panorama europeo. Con isto remato.